Saldo é unha cidade situada na marxe esquerda da ría Bilbaína, coñecida entre os vascos como a quinta provincia galega, xa que preto dun 8% da súa poboación é da nosa comunidade. A cantidade de galegos non é que sexa excesiva, pero a presencia galega é constante nas rúas, en rótulos, tendas, sen esquecer os actos culturais que fan que por unhas horas o País Vasco se transforme nun recuncho de Galicia. Da mostra nada mellor que un acto que aglutinou a membros da cultura e política vasco-galega nunha céntrica rúa baracaldesa. A homenaxe ao poeta Ramón Cabanillas, home que, como milleiros de galegos, fixo por uns anos desta terra o seu refuxio. Fundamentalmente porque la presencia de Galicia, de gallegos en Euskadi es muy importante, pero en mi caso concreto y particular, yo empecé a descubrir que la relación con Castelao, de las figuras del exilio vasco, concretamente el primer lehendakari del gobierno Vasco Aguirre, y una serie de personalidades como don Manuel Irujo, pues había sido muy intensa y sobre todo en aquella formación de lo que se conoció como Aleuska, Galicia, Euskadi y Cataluña. Y llegué incluso a escribir un libro, que era Castelao y los vascos, donde se explica toda esa relación antigua entre Castelao y el nacionalismo vasco. Y de ahí viene un poco mi conocimiento, entre comillas, de Galicia y mi interés, después de haber leído el libro de Castelao, Sempre en Galiza, que es la Biblia del galleguismo y que para el nacionalismo vasco tiene una gran importancia. Artífice deste acto non foi como se podería pensar nun primeiro momento a Casa Galega, senón unha pequena asociación cultural, a Rosalía de Castro, que naceu gracias a un desexo das novas xeracións de facer algo máis pola cultura galega. Bueno, a asociación cultural naceu por unha inquedanza que había dentro da xuventude, sobre todo, porque a maioría dela estaba metida nos centros galegos. Entón, nos centros non deixaban facer unha política política cultural, se entende, de cara á reivindicación cultural no senso que ten, pois, das connotacións, porque os centros, máis que nada, dedicábanse un pouco a facer este tipo de actos folclóricos, gastronómicos, e moita xente que traballaba nos centros pois non lle deixaban desarrollar a súa actividade cultural. Bueno, porque vimos que había que potenciar a cultura que non se estaba potenciando ao noso entender desde as casas de Galicia, e había que dinamizar un pouco as casas de Galicia e os centros galegos. Esa foi a nosa premisa, e creo que si acadamos ese objetivo, vamos. Unha ideoloxía nacionalista e unha actitude crítica cara ás institucións galegas aglutina os seus membros. En Galicia, como estamos na emigración, pois o que podemos vernos de Galicia non é moi real, pero de todas maneiras vese moi pouca preocupación pola xente de cara a tirar con Galicia pa diante a nivel cultural, aunque si hai moita xente que traballa en Galicia de cara a estas cuestións. Pensamos que, por exemplo, tanto a educación escolar dos cativos como os medios que se emplean en Galicia para difundir o galego non son os necesarios, sobre todo a nivel de política institucional, que había que darlle máis pulo e máis desarrollo ao galego, en todos os sensos, tanto o galego como idioma, como a cuestión cultural de Galicia, que está bastante influenciada por a cultura exterior, e non deixa desarrollala no seu senso que ten que desarrollarse. Grande cantidade de actividades realiza a Asociación Rosalía de Castro, entre as que figuran a máis importante feira de libros galegos en Euskadi e a publicación de obras na nosa lingua de escritores afincados no País Vasco. Manuel María é unha das maiores debilidades da Asociación Rosalía de Castro, e así decidiron que o pasado Día das Letras Galegas se dedicara a ese escritor. Este 7 de maio, pois, a revista, os artigos que recolle van baseados na dedicación do día a Manuel María, porque nos pensamos que o Día das Letras debe ser dedicado a un persoaxe vivo, non, das nosas letras. Realmente, esta dedicación débese fundamentalmente así ao bello cariño que me teñen estes bellos emigrantes que eu viñen moitas veces por aquí. É unha cousa que convén non sacar do seu contexto, é aquí un pouco para dentro da casa, aínda que en realidade o Día das Letras Galegas deste ano está dedicado a Pimentel, que é a quen debe estar dedicado.
Outra forma que teñen de achegar a cultura aos galegos do País Vasco é a publicación dunha pequena revista que ten unha periodicidade bimensual ou trimestral dependendo dos acontecementos e que se difunde ao traverso dos centros galegos. Trátase da revista Esmorga. A utilidade, bueno, nos espallámola pois en locais galegos. A utilidade da revista pensamos que debería de ser que a xente emigrada aquí pois que a lera, non? Que se culturizara un pouquiño. Bueno, nos facemos énfasis en certas cousas que pensamos que son indispensáveis para, culturalmente falando, indispensáveis para a formación cultural dunha persoa, non? Coñecer os poetas máis importantes de Galicia, coñecer o proceso cultural que se está a dar ali, etc., etc. Sin embargo, como todas estas iniciativas, enfréntase a un grave problema económico. A ausencia de subvencións, a falta de local e tamén o habitual defecto de cargar todos os traballos nuns poucos. Os problemas maiores na asociación neste momento é o económico, evidentemente, pero ademais do económico había que potenciar que a xente da asociación pois traballara un pouco máis e non se cargara o traballo a unhas cantas persoas. Entre os membros desta asociación cabe destacar a figura dun rapaz, Juan Carlos Rilo, que nestas datas fai a mili en Ceuta e que é considerado por moitos o mellor gaiteiro de Euskadi. Foi seu pai, Xosé Ramón, quen o meteu neste mundo da música. Home que segue realizando esta labor para que a tradición da gaita galega teña un reflexo no País Vasco. O País Vasco, pois, recibe moi ben a gaita, o sea que non temos problemas para tocar. Estamos encantados nas romerías vascas, nos cruzamos con eles, tocamos cambiados. Nosotros precisamente solemos tocar o hino vasco coa gaita, eles tocan o noso buchisto. Eso estamos facendo últimamente. Bueno, pois eu penso, os vascos son moi alegres nas romerías, polo tanto, todo o que sea música e folclore, pois vailles ben. A tradición da gaita galega, os escritores galegos en esquecer a gastronomía galega, pouco a pouco teñen un espacio neste país onde estas pequenas asociacións serviron en moitos casos para que as casas de Galicia espertaran do seu letargo e ofreceran aos galegos algo máis de cultura do seu pobo.